Hai xa 5 meses que visitamos o campo de concentración de Auschwitz en Polonia e levamos tempo intentando facer un vídeo para compartir con vos as nosas impresións da viaxe, pero a verdade é que nos está custando bastante. Entón, imos facer o seguinte hoxe. Imos compartir con vos dúas cousas. A primeira é este libro do italiano Primo Levi, un relato imprescindible da barbarie dos campos de concentración nazis. El foi capturado aos 23 anos e levado ao campo de concentración de Monowitz, en Polonia, onde permanecería ata a liberación soviética no ano 1945. A segunda é este álbum fotográfico de 21 tomas que fixemos na nosa viaxe ao campo de concentración o día 13 de abril de 2018. Sen máis, esperamos que vos gusten estas fotografías e nos vemos no seguinte vídeo. Un saúdo. Os que sobrevivimos aos campos de concentración non chegamos a tocar fondo. Os que o fixeron e viron o rostro da Gorgona non regresaron, ou regresaron sin palabras. Primo Levi.